As baixas laborais por saúde mental supoñen xa o 10% das faltas ao traballo, unhas doenzas que marcan un novo récord e que non deixan de aumentar nos últimos anos, afectando cada vez a máis traballadores. O cuidado da saúde mental leva anos á orde do día. Son cada vez máis as persoas que se preocupan por manter a súa mente sana, dándolle a mesma ou incluso máis importancia que o físico. Por iso, as baixas por motivos de saúde mental marcan agora un máximo histórico, representando o 10% das faltas ao traballo. Unha problemática que non deixa de aumentar, aínda que hai quen acusa a algúns traballadores de escudarse nela para conseguir unha baixa. Con todo, gran parte da poboación cree que son necesarias este tipo de ausencias ao traballo. Home, penso que non, porque vas ben quen che ten que dar a baixa ao médico ten que mirar como está. Casos, a ver, home, pode haber de todo, pero hai casos moi extremos que sí. E agora mesmo tamén nos traballos, moita presión, moita... a ver, xa che digo, pode haber de todo, pero hai casos que sí, realmente sí, é máis baixas, é máis xa de xente que xa están... Fáciles non son. Eu considero que fáciles de conseguir non son. Están a orden do día, eu creo que xente que son necesarias. En España, a ansiedade afecta case o 7% da poboación e a depresión o 5%. Un total de 6,5 millóns de persoas conviven con estas doenzas día a día. Os problemas de saúde mental afectan a xóvenes e maiores a partes iguais, aínda que a incidencia non é a mesma. Non salen da casa, están moito con plays, con historias, moito teléfono, tampouco teñen outras... Non salen a divertirse, non sei, non quedan como antes con amigos, que, sabes, que non sei, podes falar, podenche axudar tamén. Porque a xuventude agora tómase todo como a tremenda, como que lle dá igual. Os adultos como que tómanse a vida como con máis problemas, teñen máis... que se a contribución, que se pagan, e a xuventude non toma todo isto como orden do día. Aínda que o marco legal sobre as baixas laborais e a saúde mental segue sen moverse, moitos traballadores apostan por equiparar as doenzas físicas coas mentais. Home, non, o mesmo non é. Vamos a ver, son cousas diferentes, as dúas te imposibilitan para traballar, pero son cousas moi diferentes. Non é unha mellor que a outra. Claro, está ben. Aí está, é a saúde mental, porque tes problemas mentales, e a saúde mental afectache tamén a todas as partes do corpo, porque todo depende como... Bueno, gracias a Dios non padecín deso, pero, bueno, teño xente na familia que si, por desgracia... A cabeza é primordial, e a cabeza vai co corpo. Se a cabeza non está ben, o corpo non está ben.